de conquistar polo aspecto deportivo e a aparencia juvenil do novo Seat Arousa. Un diseño exterior renovado e o frontal dos seus irmáns de marca da unha sensación máis reforzada e atractiva. O seu novo estilo e a súa armónica distribución convencerante será amor a primeira vista. Novo Seat Arousa. Bonito coche. Que sorte está dicindo Xacobe. Bueno, unha sorte, pero tamén llevo taches moitas ganas para estar aquí, non? Sí, ti falalle sempre o micro. Oye, por certo, moito se esforzou o teu amigo para que saudases a Paca e ainda non a saudaches, eh? A pobre está moi enferma, saudamos desde aquí a Paca. Que é unha amiga? Sí. Bueno, pois para Paca un bico moi, moi grande para que se poña moito mellor. Ben, pois temos aquí a pantalla, amigo Xacobe. Ti podes preguntar sempre que queiras aos teus amigos ou familiares. Incluso, si queres, por teléfono, chamar a algún parente para preguntarle, oye, que número pido, que estou asfixiado, non sei que, tamén te deixamos, de acordo? Tende sempre, por favor, un teléfono preparado. Hai 16 recadros, hai 8 que podes abrir, porque esta é unha pantalla patrocinada por Costa Cruceros. Pois sí, señor, estás de enhoraboa, Xacobe, porque esta noite, por xentileza de Costa Cruceros, podes sair da superpantalla cunha morea de premios extraordinarios. Costa Cruceros pon a súa disposición o seu luxoso buque Costa Victoria Tropicale para que, cando o desexe, poida gozar de toda a beleza do mar Mediterráneo. Nun auténtico hotel flotante, o Mediterráneo mostraralle todo o seu esplendor. Costa Cruceros, grande como o mar. Grande o noso concursante, Xacobe, que viñas de Vigo. Fala yo ao micro, por favor, chupido, Xacobe, que senón non nos vamos a enterar toda a noite de que número queres pedir para abrir. A ver, tendo en conta que o 15 foi o meu cumpleanos, a ver se me dá sorte o 15. A ver se te dá sorte o 15, que foi o teu cumpleanos. Sí. Cantos cumpliches? 19. 19. Bueno, don Gonzalo, o día 15 foi o seu cumpleanos, é o que quere abrir. Non lle mande vostede un atilano, por favor. A ver que hai no 15. A ver que hai no 15. A ver que hai no 15. ¡Hay una roda! De momento va sobre rodas, Xacobe, porque aquí está a primeira roda do novo Seat Arousa, un vehículo con novas formas, máis modernas e atractivas. Ven, Xacobe, ti xogas, si queres consultar en algún momento podes facelo, pero como queiras, eh? Queres consultar ou non? Estou vendo a ver que me din dende ali. Non, nos pasamos de ali o micrófono. ¡Catro, catro! Catro. Os teus amigos din que o... Catro. Un momentinho, que de momento está consultando... Dous ou catro? Entre dous e o catro. Entre o dous e o catro. Moi ben, pois o que ti queiras. Pediremos o dous, a ver. Pediremos o dous, a ver. Don Gonzalo non se decantou polo catro. Preferiu o dous? Preferiu o dous. Sí, e no dous? En fin, pois no dous hai... Hai cartos! Moitísimos euros, tantos como 1.500, que non está nada mal para comezar esta superpantalla. Aí estiveron atinados os teus amigos, eh? Con eses 1.500... Sempre están atinados. Xa vas seguir consultando? En principio, sí. Moi ben. Como se chama o que está facendo de portavoz? Rafa. Rafa, cal pedimos? O 4. Un momento. Orde, que está pedindolle a opinión de momento aos seus amigos. Vamos a ver que pasa. Que número queren? 4. Queren o 4? O 4. Ti fazle caso? Sempre. O micro. Sempre. Que se oiga. Que número queres? O 4. O 4. Non hai maneira de cambiarlo. O 4. Non hai maneira. Non. Pois o 4. Hai roda! Seguen as cousas sobre rodas, porque xa é túa a segunda roda deste impresionante novo Seat Arousa. Un coche cunha nova aparencia estética. Están ali consultando don Gonzalo, facendo unha especie de cónclave. Non sei se haberá fumata en algún momento, pero eles queren seguir opinando. De todas maneras, eles poden decir o que queiran e ti serás quen digas, teñas a última palabra, vale? Cal queredes agora? O 7. Oye, que ten mozo a zapata. En fin, Noemí. Noemí, ti demóstralle que eres cinturón non sei canto en Kung Fu, dalle así un defensa persoal. Que número dixeron? Que número? 7. 7? Pois diremos o 7. Sí? Sí. Confío neles. El confía neles, eu hoxe non o podo enganar aquí, eh? Quere o 7 o amigo Rafa, bueno, a peña que ven con Xacobe, e el reafirmou, pois abra o 7. Hai que ver que confianza ten nos seus amigos. Outra roda! Efectivamente, sí, aí está, a terceira roda do novo Seat Arousa, un automóvil cun novo estilo
e unha distribución máis harmónica. Xa van tres rodas. Van cambiar de micro, agora vai falar outro compañeiro. Ti queres seguirlos escoitando? Sempre. 22 entre 2 e 11. Entre 1? Perdón, non escoitamos. 22 entre 2 e 11. Pois xa sabe. Mirade, vamos a ver, vamos a explicar o chollo. Paco, ponme o micrófono este só, quítame o son do meu micro. Ben, estou falando por este, se facedes así, non se escoita prácticamente nada. Entón, así sempre firme, vale? 22 entre 2 e 11. O 22 entre... Por que o 22 entre 2? Porque temos unha historia co 22 que persíguenos por todos lados. Sí? Sí. Pero 22 non temos aquí. Pero si 11. Si 11, don Gonzalo. O 22 entre 2, 11. O 11 entre 2, non sei que. E entre 2, nada. Uf, uf, aí, atilano. Seguro que nada, bo. Aí, aí, atilano. Ben, non pasa nada, non pasa nada. Tranquilos, que vades moi ben de momento. E digo vades por estar desugando aquí en comandita, eh? Tres rodas, 1.500 euros, un atilano. Seguimos adiante, Xacobe. Queres pedirte algún? Se eu... Por simetría... Por simetría. Imos escoller... Imos escoller... O 12. O 12. Por que por simetría? Porque... Explícalo ao mundo. A ver, que é iso da simetría? Acabo de facer un examen de química inorgánica, simetría por aquí, simetría por ali. E ten que ser o 12. E a simetría é importante. Sí. Se non hai simetría, non hai equilibrio. Se non hai equilibrio... Eu estou absolutamente alucinado porque eu son de letras, entón non entendo moi ben esta simetría. Pero explíqueme vostede que hai nesa simetría, que hai no 12, don Gonzalo. Pois, debe de estar bastante ben eso da simetría, porque... ¡Está o coche! Efectivamente, aí está, cuarta roda, e con esta van 4 rodas. 4 rodas fantásticas que son as do novo Seat Arousa. Un bonito coche. Descubrilo e querelo, sin dúbida. Enhoraboa, Xacobe. Pero, amigo Xacobe, a simetría que lle deu un coche, non só a simetría, senón... Aqueles simétricos amigos que lle están dando moita sorte esta noite. Pero atención, porque de momento leva un coche, 1.500 euros, e quedan aínda recadros por abrir. Tantos como... Dous. Dous. Sí. Onde imos?